A colaboración público-privada permitirá desenvolver un amplo programa de actividades turísticas en Ribeira durante os meses de agosto e setembro. Unha das propostas estrelas serán as viaxes máxicas a Sálvora todos os mércores de agosto, xestionadas pola empresa Golfiño Xestión de Ocio en colaboración con Cruceiros de Ulla Turimares. Van a ser, como os dixen antes, os mércores do mes de agosto. O horario de saída será ás 10 da mañán e o de retorno é ás 2:30 da tarde xa no Porto de Ribeira. As visitas serán guiadas á illa de Sálvora, con guías especializados e co título de guías do Parque Nacional, que sí que é obrigatorio. Os interesados en reservar praza poden facelo tanto por teléfono como nas oficinas de Golfiño ou na web da empresa Turimares cruceirosdoulla.com. Ademais das illas atlánticas, o Concello aposta por outros enclaves de gran valor paisaxístico, etnográfico e patrimonial, como son o Parque de San Roque, o Miradoiro da Pedra da Rá ou o Castro da Cidá, nos que se desenvolverán visitas guiadas todas as semanas. Os martes en San Roque e os venres realizarase o percorrido entre o Miradoiro e o Castro. Desde o Servicio de Turismo damoslle moita importancia a este tipo de saídas, posto que é unha gran demanda nas oficinas e sobre todo nestes momentos que se está potenciando pois o turismo de proximidade. A parte de sol e praia, Ribeira dispón de unha infinidade de recursos, como poden ser estos dos que estamos a falar e outros moitos dos que dispoñemos no noso Concello. A Concellería de Xuventude sumase tamén a esta programación cunha viaxe para familias á illa de Sálvora que se desenvolverá o domingo día 16 de agosto. A inscripción será vía telemática, presencial ou telefónica no teléfono que dispón de Xuventude, e teremos tamén un máximo de nenos, que os nenos terán cabida todos, pero por adultos haberá un neno, só poderá levar 2 adultos. Entonces, para potenciar eso, o que queremos darlle é o privilexio á xente xoven, á xente nova, de darlle a conocer a nosa isla. Todas estas actividades constitúen un atractivo máis para elixir Ribeira como destino seguro e accesible durante este verán. E a maiores pensamos que traerán gente para Ribeira, para que podamos dinamizar también el sector de hostelería y restauración, que en estos momentos con el COVID-19 pues lo están padeciendo bastante, ¿no? Y también quería destacar que Ribeira es una ciudad segura. Ribeira tiene 15 kilómetros de arenales, donde tenemos 35 playas. El eslogan que tenemos este año es Espráyate, y lo tenemos porque cada una de las playas tiene un aforo determinado y aquí pueden venir con toda tranquilidad a disfrutar de todas nuestras playas.